Moi ben. Pois imos dar comezo, entón, a primeira das sesións. Dicía Carme Adán, hai un anaco, que este era un día de festa e para amosarlle o cariño a María Xosé. Bueno, para min tamén o é, aínda que o meu labor aquí vai ser breve necesariamente, porque son só o presentador de Carme Adán, pero quero tamén agradecer ao Consello da Cultura Galega por convidarme a estar hoxe aquí, porque Carme Adán, o título da súa conferencia Lembrando a lección, apuntamentos para unha escoita feminista, pero eu quedome casi con esa primeira parte de Lembrando a lección, porque estes dous que aquí estamos, da gloriosa xeración de 1966, a mellor xeración, como todo o mundo sabe, está constatado empíricamente en moitos libros, que non vou citar por non presumir, pois ambas as dúas, fomos alumnas de María Xosé Agra nas clases de, se non lembro mal, Filosofía Política e Ética 2. Socioloxía tamén, vale, pero eu creo que Socioloxía non o collín, pero non lle digas. Eu tamén estaba. Vale, non recordo se eu estaba ali. En todo caso, ela ten mellor memoria que a min. Entón, xa, fora de brincadeiras, pois como un exalumno de María Xosé Agra, pois síntome tamén moi honrado de estar hoxe aquí. Tócame presentar a Carme Adán, farino moi brevemente, porque a coñecémola todas moi ben. Vou dicir algo que non lle vai gustar, logo me rifará, pero como estou no uso da palabra, pois tanto me ten. E é que para min presentar a Carme Adán é presentar a Mamen. Entón dice, non me chames Mamen? Pois sí, claro que sí. Porque son 39 anos de amizade. Hoxe cumplo 56, este é o motivo polo que aceptei realmente vir aquí, para poder decir que estou de aniversario, por os agasallos, logo vos paso un número de conta para o ingreso. E iso quere dicir, polo tanto, que hai 39 anos que nos coñecemos. 39 anos de amizade, non? De pasar moitas cousas, de reproducirnos por separado, e de vivir pois moitas cousas, cousas boas, malas e regulares, pero sobre todo fundamentalmente boas, non? Para min é unha honra ter a Carme como unha amiga, coa que levo falando moito dende aquel ano 1984, que empezamos a carreira, non somos da promoción 84-89, e falamos moitas veces, aínda onte falamos sobre o que os ia pasar aquí, e ela é unha workahólica, é unha traballadora incansable, xa era así de adolescente, que a coñecín, é unha das persoas máis constantes, teimudas, a hora de sacar adiante as cousas, cando Carme Adán ten unha idea, e ten moitas, pois ao final sabemos que iso vai sair adiante, non? E que di eso, di pois entender o Tractatus Lógico-Filosóficus que nos costou o noso realmente sair adiante con iso, non? Carme, ademais da miña amiga, que é o máis importante para min, é tamén unha das filósofas máis importantes que temos non só en Galicia, senón no Estado español. E hai que dicilo así, porque moitas veces, onte unha xornalista, falando con ela, eu dicíalle que por que non presumíamos máis os galegos e as galegas dos nosos éxitos, non? Dicía, non, é que é moito mellor ser como somos, humildes, caladiños. Digo, pois non, eu creo que non, hai cosas que hai que dicilas. E a obra de Carme realmente pode sustentar con solidez o que estou dicindo sobre que é unha das máis importantes filósofas, dende logo en Galicia e tamén no Estado. E ademais ela ten algo que comparte con María Xosé, que é que é unha persoa moi presente na sociedade, que é algo que ademais nos necesitamos, non? Os que nos dedicamos, en da que eu leve xa pois 14 anos da miña vida só na edición, o mundo da filosofía ás veces parece como que efectivamente estamos nunha torre de marfil ali pensando, non sabemos moi ben en que, e non. Sabemos que a filosofía ten moito que ver coa polis, ten moito que ver, por lo tanto, coa acción, e ela, como María Xosé, leva comprometida con iso dende sempre. Por iso o seu activismo político, o seu activismo social, o seu activismo no mundo da educación, tan complicado neste momento e, por suposto, no feminismo. Ten desenvolvido moitos cargos neste Consello da Cultura Galega que hoxe nos acolle, hoxe é responsable do Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos, e antes foi no de pensamento a culpable nun mal día, creo que tomáramos 2 ou 3 estrellas galicias de propoñerme a min
que forme tamén parte desa sección. Carme Adán é unha vasca de Galicia, é unha galega de Euskadi, eu creo que é unha señora de Lalín, señora vai con cariño, que con bo criterio, esta é unha das súas grandes decisións vitais, decidiu instalarse a vivir en Vigo, que, como ben sabedes, é a cidade máis interesante deste país. Bueno, eu son vigués, non ten que ver. É, como digo, unha muller de acción, desenvolveu, ademais dos seus labores actuais, como profesora de ensino secundario no Instituto Politécnico de Vigo, un importante labor político como secretaria xeral de Igualdade durante o goberno bipartito. Foron 3 anos e pico, nos que realmente deixou pegada e moitas das cousas que os están establecidas a nivel legislativo teñen moito que ver coa súa capacidade de traballo, incluso algunha lei que a nivel estatal se fixo e que supuxeron grandes progresos no coidado e na atención as mulleres vítimas do terrorismo machista, pois, de alguma maneira están inspiradas nesa lei que é a base de moitísimo traballo aquela Secretaría Xeral de Igualdade que Carme Adán dirixía, pois a sacase adiante. Hoxe está aquí para falar de María Xosé Agra, da súa obra, persoa a quen ela coñece moi ben, entre outras cosas porque foi a súa directora de tese, que levaba o título de Epistemología, Naturaleza e Género. Aí, nesa tese de doutoramento, xa comezamos a saber da preocupación profunda de Carme Adán polas cuestións de xénero, por iso hoxe, ademais de todo o dito, pois é unha referente para todas nós. Entre as súas obras, pois podemos destacar Feminismo e Coñecemento, da experiencia das mulleres ao cíborg, Cartografías do derrubo, que é un libro que, bueno, por circunstancias, eu creo que editoriais non tivo a acollida que debería ter, pero que recollen os seus artigos naquela experiencia xornalística que foi Xornal de Galicia, e logo un libro do que estou orgulloso de ser o editor, Feminicidio, unha nova orde patriarcal en tempos de sumisión. Esperamos que o ano que ven, o ano 2023, isto para meter presión de editor, podamos presentar o novo ensaio de Carme Adán no que está traballando con gran intensidade. Será, sí, será así. Confirmamos que o presentaremos o ano que ven. Máis nada, moitísimas grazas pola vosa asistencia hoxe aquí. Pola miña banda, máis nada dixo, xa con Carme Adán, con Mamen, coa miña amiga e coa gran filósofa que ela é, Carme Adán. Gracias, Fran. Bo día de novo. Mentiría se non dixera que sinto a presión de facer esta lección e esta intervención a respecto da obra de María Xosé Agra. Fago as súas palabras de prólogo ao Leviatán de Hobbes, onde di que Hobbes ten unha obra impresionante e que impresiona. Entón, bueno, pues apliquemos isto. Estamos diante de unha obra moi extensa, moi impresionante e que a súa lectura impresiona pola profundidade e tamén polas moitas voltas, reviravoltas que nos fai pensar. Se se me permite, para introducir, quería comezar con unha cita de Alice Munro e de entender un pouco por que é tan importante que estemos aquí dous exalumnos. Nos falta África López, que nos manda un cariño, pero para ela era imposible hoxe poder asistir porque nos sentamos xuntos tantas veces nas aulas seguidos e nos sentamos tantas veces nas aulas de María Xosé Agra que, bueno, pues quero empezar con unha cita que di Alice Munro. Algo ocurriu ali. Na vida temos uns cantos sitios, ou se cadra un só, onde ocurriu algo. Logo están todos os demais sitios. Para min, na Facultade de Filosofía, ocurriron cousas que foron determinantes e importantes. E diredes, bueno, escoller como un sitio determinante unha facultade, pois, sí, polos vínculos emocionais e de amizade que ali entablei, polos vínculos epistémicos, polos vínculos de coñecemento que me fixeron despois crecer e polo moito que aprendín das escoitas. Non quero decir que foran mellor as clases sin PowerPoint, pero eu creo ter aprendido moito o que puden das ensinanzas de María Xosé Agra. E creo que os alumnos e alumnas que hoxe estamos por moitos sitios do mundo, facultades, institutos e outros mundos laborais, pois así o recoñecemos.
Por iso que, lembrando a lección, hoxe quería lembrar 3 leccións fundamentais. Unha de Agra como filósofa, de Agra como activista e de Agra como mestra. Comencemos e permítanse que utilice Agra porque así a chamábamos, nos non decíamos María Xosé Agra, decíamos Agra, o sea, así. É así como a entendemos e como a pensamos. Empecemos por a lección de Agra como filósofa. E para iso collamos un texto do prólogo que realiza María Xosé no 2016 o libro de Femenías sobre Ellas lo pensaron antes. Di María Xosé a respecto das mulleres filósofas. Non se trata simplemente de revisar o canon e engadir mulleres. É necesaria unha seria revisión das categorías conceptuais e de análise de criterios e temas para que sexa posible rescatar a súa produción, establecer as súas contribucións, as súas innovacións, examinar o estatuto epistemolóxico das súas obras, xulgalas con voz propia, tendo en conta as loitas e os seus contextos. Pois esta cita de María Xosé a respecto das filósofas, intentemos que a cartografía que quedará colgada aquí no Consello sexa un instrumento, efectivamente, para aplicarlle a súa obra como un prisma. Por lo tanto, comencemos en esa revisión de conceptos, en ese establecer as súas contribucións, as innovacións que implica como ese novo estatuto epistemolóxico da súa obra. A xulgamos con voz propia, evidentemente, e sempre nas loitas que ela dá e nos contextos nos que ela pensa e tamén esas loitas que, como xa sinalou a presidenta na sesión de inauguración, están moi ben selladas ao mundo sindicalista, nacionalista e tamén ao mundo feminista. Esa lección de María Xosé como filósofa deberíamos comenzala con unha permanente que hai na súa obra, que é sempre a incitación á reflexión, ao debate, dende a complexidade, dende as encrucilladas no contexto social, político, histórico e na tradición histórica e os imaginarios culturais cos que chegamos a esas encrucilladas, a esos debates e a esos contextos. Sempre nos di rastrexar e sempre estar alerta. Alerta, a veremos o final. Como era necesario seleccionar, son varios os conceptos os que iremos debullando. Dende vulnerabilidade a multiculturalismo, cidadanía, natureza, para rematar con xustiza, que está cosido ou trenzado coas nociones de igualdade e coas nocións de feminismo. Isto é como unha viaxe diacrónica ao contrario, é dicir, tendo en conta que os conceptos que máis neste momento está utilizando María Xosé sea o de vulnerabilidade, pero me parecía que esta volta inversa, como despois de saber a cartografía, se vai a comprender moi ben. Comezamos cun dos últimos textos, unha publicación en clave de divulgación que va a ser tamén unha constante en María Xosé, dende os textos propiamente filosóficos hasta os escritos en Grial, na Festa da Palabra Silenciada, en Andaina e en outras tantas revistas. En este texto sobre a vulnerabilidade, recollanos de traballo tamén a respecto desta noción, con Final Virulés, por exemplo, e no final nos alerta de algo importante que quero destacar, e aí tedes as súas propias palabras, a importancia de estar atento na definición de que significa vulnerabilidade social, cales son os grupos vulnerables e tamén estar alerta, que non utilicemos o concepto para esconder as novas desigualdades ou as vellas novas desigualdades. Isto quero trenzalo justamente tamén con un texto de María Xosé moi recente a respecto da vulnerabilidade e injusticia estructural a propósito da penuria da vivenda. Neste texto, e por iso quería coller estes dous textos para que pensemos, María Xosé establece a súa forma de pensamento, que é sempre, perdón, que me acabo de saltalo o que quería
ir aos enfoques complexos dos problemas actuais, dos problemas que temos neste momento e que estamos vivindo neste momento, onde claman efectivamente esas voces pola xustiza ou onde vemos as injustizas. E aquí, así nos di, los enfoques de la vulnerabilidad nos permiten aproximarnos de forma más compleja a los problemas que hoy tenemos que enfrentar, derivados de una ontología individualista, de la ilusión de la invulnerabilidad, de la independencia, de control, que discurren por los derroteros de la violencia, compromete los derechos y protecciones, entiende la dependencia como asistencia o caridad y deja sin efecto la justicia social y política en aras de la elección y la responsabilidad individual, o de la buena o la mala suerte. Recollo este párrafo porque creo que sintetiza perfectamente a situación na que estamos fronte ás desigualdades e a violencia e como eso se analiza dende esta ontoloxía do individualismo e de todas estas características que aquí subliña María Xosé. E, además, nos sitúa na súa posición sempre de defender as persoas, aos grupos oprimidos e as mulleres como asentes e non como víctimas, porque esta noción de vulnerabilidade que va a percorrer, como que os quedan todos os textos colgados, tes todos deberes, o sea, tedes despois que leelos e, bueno, subrayalos aquí en PDF. Este é un texto estupendo para entender a situación de pobreza que vivimos agora, como ela recolle os informes sobre as desigualdades no Estado español e como sinala ese neoliberalismo que intenta ver no individuo o culpable ou na mala sorte da súa situación, obviando a estructura e obviando o social. Esta situación da vulnerabilidade fa un salto e esta necesidade de ver a estructura social na cal se dan os problemas, o entendemos ben si vemos a esa María Xosé Agra que analiza as relacións entre feminismo, filosofía política, ilustración, marxismo, contrato social, dende a súa coñecemento de Carol Peima, de contrato sexual, e como prologuista que é a primeira edición e como prologuista que é a esta reedición en un momento tan importante como é o actual para volver a pensar sobre ese contrato sexual. Tamén no prólogo a segunda edición, non no primeiro, nos di algo que creo que necesitamos tener presente neste recorrido. Que se publique unha nueva edición del contrato sexual, cuando sabemos en que ola del movimento feminista, pero sí que estamos nesa emerxencia do movimento feminista, non? Xusto despois da importancia da folga feminista e dese resurdir dela para repensar, sempre repensar, pensar a complexidade, problemas de enorme importancia en la actualidad, poniendo el foco en el contrato social, en los contratos, mercantilización, empleo, matrimonio, maternidad subrogada, prostitución, propiedad en la persona, consentimiento, contrato sexual, racial, global, desde una óptica política, teórica y práctica. Creo que el texto nos dice exactamente dónde se sitúan siempre esos intereses por analizar as desigualdades, as injustizas e a estructura que as determina. Outro dos conceptos que María Xosé foi trenzando ao longo de toda a súa obra e de sobra coñecido e que por iso en moitos os atoparedes na cartografía moitos textos donde ela o analiza será o concepto de cidadanía. Un concepto evidentemente clásico para alguén que se dedica a filosofía política, porque é un concepto central di Agra dende a década dos 90 para a filosofía política. E para a filosofía política feminista ou para a teoría feminista que María Xosé introduce no ámbito da teoría, da filosofía política, é a cidadanía un concepto fundamental. Aquí na página
111 deste artigo. Tedes moitos artigos dela e moitas partes dedicadas a esta noción da cidadanía, pero quero recoller como ela, analizando as teóricas feministas e todos os debates a respecto deste concepto, nos alerta de algo moi importante e que, además, como feministas coñecemos, ou por lo menos non sei se coñecemos ou nos sona, que é o falso universalismo que a cidadanía pode contraer. E, polo tanto, sempre a necesidade de analizar o concepto da cidadanía en relación coa xustiza e coa democracia, e coa xustiza democrática, poñendo en cuestión pertenza, diela, dereito, representación e participación. De feito, en unha obra na cal analiza unha parte importante do concepto de cidadanía e da relación coas voces das mulleres que non están representadas, como é o de Aimé Tapia González, Mujeres Indígenas en Defensa de la Tierra, aparece recollida justamente ese concepto de María Xosé e esa crítica ao falso universalismo que hai detrás da cidadanía, e a propia autora recolle, facendo referencia á obra de María Xosé e recollendo como é necesario volver a pensar o multiculturalismo, que uno dos principales retos a respecto deste sentido, desa cidadanía, es el replanteamiento de tales derechos desde un diálogo intercultural equifónico entre mujeres que afrontan problemáticas específicas y miran el mundo desde coordenadas culturales distintas a las del occidente dominante. Me parece importante porque non é soamente ese falso universalismo que pode estar detrás dunha noción de cidadanía que deixa fora as aportacións das mulleres ou as mulleres fora da esfera do público, sino tamén a todas as outras mulleres que ni tan siquiera están representadas en ese debate a respecto de cales son as mulleres e a cidadanía. E dai pasaríamos a outra noción central na obra de María Xosé, a noción de cidadanía, que é a noción de multiculturalidade ou multiculturalismo. Tamén un concepto clave para a filosofía política e un concepto clave para entender os debates de finais do século XX e tamén deste, inicio do XXI convulso e, cuando menos, con enfrentamentos fortemente culturais. Este concepto, quero destacar del, para además despois que nos dé un pouco entrada, elexín este texto, pero poderíamos ter de que do 2010, ter moitos dos outros textos, incluso na súa obra, das que despois falaremos, parecen grandes reflexiones moi extensas a respecto da problemática que nos establece o multiculturalismo en relación coa igualdade e en relación coas mulleres, pero sí que ese texto es maravilloso, por lo menos a mí me parece que nos da unha visión moi clara de que falamos cando falamos de multiculturalismo, de mulleres, de xustiza e de igualdade. E ali, en este texto, non sei se o podedes leer perfectamente, se nos di aquí, se nos plantean diferentes difíciles tensiones, esa idea sempre de la tensión, de la dificultad, complejos dilemas que exigen un buen conocimiento de los contextos, se requieren análisis transnacionales que permitan enfrentarnos mejor equipadas a los retos de una ciudadanía democrática y de la justicia social y política que se concreten en políticas fuertes de igualdad frente a las jerarquías permanentes, a los desequilibrios de poder, a la discriminación y marginación frente a modo particular a las desigualdades sociales y económicas que vuelven a primer plano con la fuerte crisis económica actual, la anterior. O sea, estamos en la segunda década, en la siguiente crisis o la tercera crisis, pero bueno, ahí estamos. Y económicas que vuelven a primer plano la fuerte crisis económica actual, pero que, como es válido, de una perspectiva feminista y para las mujeres, nunca han dejado de ser un foco de atención y preocupación fundamental.
tampoco en el debate con el multiculturalismo, formando parte da agenda del feminismo global. Hoxe despois, na seguinte mesa, que veremos as investigadoras máis mozas e as súas aportacións, veremos estas nocións desde que ocorre con as injusticias epistémicas, que ocorre cos novos suxeitos emerxentes, que ocorre coas necesidades ou non de políticas de igualdade fortes e que entendemos por políticas de igualdade fortes fronte a todas estas desigualdades e se isto forma parte, en este momento, desa senda do feminismo global. Todos estes debates a respecto da noción de cultura e das mulleres e a cultura ou da naturalización das mulleres e os marcos culturales estaba de actualidade no 2010 e hasta hoxe. Un exemplo, Irán, por coller simplemente algo como moi lonxe, algo como máis cercana a casa, os debates que temos dentro do seo do feminismo hoxe e de que estamos falando cando falamos de natureza, de cultura e de sistema sexo-xénero. En moitas das reflexións sobre a noción de xénero sempre nos di María Xosé, hai que estar alerta, porque cando falamos de xénero temos que poñelos en contexto, no contexto que surde a noción, no contexto no que estamos falando e o que queremos delimitar con esa noción en aras justamente a buscar, bueno, pues, despois falaremos dela, a igualdade e a liberdade. Sobre a noción de cultura, de multiculturalismo e todas as relacións e todas as reflexións que María Xosé fai con todas as filósofas políticas, eu creo que además nos dan moitas ferramentas para un debate moi complexo no cal as mulleres sempre estamos colocadas dese lado de guardianas da cultura que está naturalizada, de un esencialismo, e además nos dá moitas ferramentas tamén para mirarnos aos nosos imaginarios, os que traemos a nosa cultura e tamén o noso canon filosófico propio occidental e como, aí podamos entrar en debate e podamos entender outras culturas. Non quería deixar sin introducir outro texto que tamén tedes de obligada a lectura e aí, como está na cartografía e se non tamén está no cedizo libro, neste debate sobre a cultura, multiculturalismo, a introducción e o valor que ten que María Xosé Agra introducira no ámbito do debate do Estado español, tanto do feminismo como da filosofía política, a categoría natureza. Unha categoría ampliamente debatida dentro do marco do feminismo, tamén dos estudios medioambientais e da ecoloxía, pero non que se mida de debate e de confrontación entre feminismo e ecoloxistas. Este prólogo, a traducción dos textos de Ecoloxía e Feminismo, que está publicado no ano 98, se non me falla a memoria, María Xosé fai unha proposta de textos fundamentales para entender que é o ecofeminismo e que é o debate dentro do ecofeminismo, que, además, despois de as noticias que temos sobre cambios climáticos, debates actuales, e como en os cambios climáticos, ou como todo o que se está dicindo nos últimos meses, se vos fixades nos medios de comunicación a respecto do cambio climático, a variable das mulleres está bastante desaparecida ou non se fai fincapé nel. Incluso onte que salía un informe se fala dos nacidos nesta década, pero non se fala das implicacións que van a ter para as mulleres, sobre todo, esos cambios climáticos que van a sufrir máis injustizas. Bueno, quero situalo porque estamos falando dun libro que é publicado en 1998, onde María Xosé fai un esforzo por situar os termos deste debate, buscando sempre as autoras clave, artigos claves e debates que van a marcar 3 décadas posteriores. Simplemente aquí quero
recoller unha cita que está aquí, de cómo entende esa labor María Xosé, y dice aquí, en este inicio, lo que se trata é de acercar aos lectores preocupados polo feminismo e la ecología a las diferentes formas de plantear la relación, las distintas posiciones que o feminismo medioambiental, feminismo crítico ecológico, de la mano de aquellas autoras que vienen desarrollando su trabajo en los distintos anos neste terreno. Como sempre, es unha constante, buscar que textos nos poden dar para pensar. E aquí, creo que tiven, pues a sorte de poder participar un pouco neste proxecto con María Xosé, realizando algunhas das traduccións. Hai dúas autoras fundamentales que son Vandana Shiva e Karen Warren, que van a aparecer reiteradamente nos escritos de María Xosé Agra e que despois ela retomará como docente, además, no máster de ecofeminismo que dirixe a profesora Alicia Puleo. E esa cercanía con el pensamento de Karen Warren, eu creo que ven en relación, porque Warren é unha autora que, sobre todo, o que nos plantexa é analizar como o feminismo ecolóxico é capaz de mostrar ou de ternos os marcos conceptuales opresivos. Outra vez volvemos, como cando estábamos falando da vulnerabilidade, recordades, a esa necesidade de poñer o foco na estructura que nos permita ver cales son os marcos de opresión nos cales se está dando este deterioro medioambiental, este deterioro ecolóxico, este deterioro do planeta e, por tanto, das mulleres dentro dese deterioro ecolóxico, pero tamén alerta, porque eso non significa que nós teamos que ser as guardianas do planeta outra vez, non solamente as guardianas do fogar, ahora guardianas do planeta, non significa que sea porque tengamos un maior apego ou unha maior relación coa natureza. En todo caso, María Xosé Agra propón este debate e os seus escritos desde o concepto de natureza como un concepto político máis e que entra ao debate político e que entra a debatir dentro da filosofía política. Esa non é unha cuestión menor, todo o contrario, desde logo que tampouco é unha cuestión fácil, pero nos obriga, e a mí parece importantísimo, que haber esos marcos opresivos de discriminación e de dominación da natureza, pero tamén das mulleres. E das mulleres en moitos dos discursos que se podan facer tamén dende o ámbito medioambiental ou dende o ámbito ecolóxico. E xa entraríamos, para ir rematando esta primeira lección, ou recordando a parte da lección, nun concepto central, que é a xustiza, e que además dá título a esta homenaxe, non? Concepto, creo que por todos coñecido, que María Xosé Agra introduce o pensamento de un teórico da xustiza como el Rawls dentro do ámbito do Estado español e da filosofía política, pero esa que é unha cuestión moi estudiada na súa obra, non é o fío do que quería tirar. Quería tirar e recordar un libro que é central, como é o libro sobre justicia e igualdad, que además foi un libro premiado, no que María Xosé nos fai unha pregunta a todas, a todos. Olvidar a Clitemnestra. Este concepto do olvido me parece fundamental porque María Xosé nos sitúa en un espacio de reflexión que é o seguinte: as mulleres estivemos fora da política como mulleres, igual que a filosofía feminista estuvo fora da filosofía política. Iso tamén o deixamos aí para o debate hoxe. Entón, o punto de partida deste libro é, retomando esa idea de que é impresionante e impresiona,
por moitas veces que volvamos, é absolutamente determinante para entender unha boa parte da estructuración do pensamento feminista. É o conflicto entre familia e polis. Conflicto que hoxe, quero dicir, esta semana, en 3 ocasións que encendí a radio para almorzar, non sei se iso está bien ou está mal, pero bueno, me apareceu un señor que desde China que di, cando toma outra vez o poder do Partido Comunista e de todo ese país, que o importante es defender a familia tradicional. Esto en la clausura de su partido y en la dotación de poder gerontocrático y masculino para él. Otro día tamén aí almorzando, unha señora que agora é presidenta en Italia, di que a súa prioridade é defender a familia. Va a segunda volta na mesma semana. E na mesma semana, para concluir, bueno, pues ves nas redes sociales, ou podemos ver todas, que hai, bueno, unha especie de pintadas para cuestionar o pensamento de Judith Butler, nada más y nada menos que en una facultad de filosofía hice una cosa así como fuera teorías científicas. Bienvenidos, porque ¿dónde la ciencia? Bueno, esto es otro debate, pecho, lo dejamos ahí, no vamos a entrar ahí. Pero en todo caso, todo ocurre na mesma semana na que, repasando a obra de María Xosé, ela comeza nada máis e nada menos que coa traxedia de Esquilo, situando a exclusión das mulleres nun conflito entre familia e polis. E para intentar chegar, durante todo o seu libro, e chega, evidentemente, a unha reflexión sobre que é a familia e como eso vai atravesando todos os discursos feministas e sobre a igualdade e a filosofía política, que é o dereito de familia, que é a religión, que son os tribunais e o dereito, que son as desigualdades, que son as violencias, en unha palabra de María Xosé Aguiar, que son as vidas reais, non os imaginarios da tragedia, que en todo caso dialogamos con eles para poder entender como chegamos aquí, sino nas vidas reais. Pero por que é necesario poder entender esos imaginarios? Porque cal é o olvido que nos plantea María Xosé? O olvido é a condena ao silencio, a non ter ni tan siquiera a posibilidade de ser xulgada polo seu crimen e, por lo tanto, desterrada da capacidade política. Ela, que é unha muller, que di María Xosé dela, fala, goberna, ten amantes, tamén é nai e detenta o poder. Que ocorre coas mulleres que detentan o poder? Pois que non tendrán ni a posibilidade de ser xulgadas como se o será Orestes e será condenada á infamia, ao olvido, ao silencio, ao non existir. E esa privación da capacidade política das mulleres. Porque lo que se nos impondrá non será unha filiación, sino unha filiación en termos de polis e de política, dirá María Xosé, donde aí estarán, bueno, para repartirse las cosas, digamos así, ¿no? Pues los señores. Simplemente, eso sí, falando da familia. Vos convido, dende logo, a lectura do libro, porque non temos para nada moito máis, pero para min, unha das cuestións que destaca a nosa autora é definir claramente que a xustiza e a aportación da teoría feminista á xustiza non é vela en clave de unha teoría, sino en clave de a xustiza como contextual, sin perder de vista tamén o ámbito normativo. De feito, María Xosé Aguiar puntualiza semicontextual. Por qué? Primeiro, porque os conceptos tienen historia e son sociais, non olvidemos, igual que os marcos de estructuras de poder donde se dan esos conceptos para poder analizalos. E segundo, porque sin ese contexto non entenderíamos de que estamos falando. Pero, di María Xosé, non vamos a concluir
sino que máis ben vamos a escoitar. Primeiro, os ecos de Clitemnestra, porque están aí, os ecos desa desaparición ou derrota das mulleres na construción da orde do político. É dicir, unha derrota no imaginario, pero que alerta, porque os ecos están, non? O sea, que algo sí que escoitamos. E en esa escoita, en ese máis que concluir, en ese escoitar ao que nos propón como conclusión María Xosé Agra, que é o que temos que escoitar? Evidentemente, as voces de todas. Sí, pero que significa escoitar? Porque isto de decir as voces de todas, nosotros enseguida o decimos e cando non nos interesa a voz, ni a escoitamos, non? É dicir, ela di, escoitar as injustizas do noso presente, as espirais de violencia, porque as furias parece que están desatadas e todo parece que lo están. Dice, as novas formas de violencia, a pobreza que non se detén, as desigualdades que crecen, os problemas medioambientais, a morte no Mediterráneo de tantos seres humanos. Pensar a violencia significa pensar a xustiza, significa pensar como vivir xuntos, pensar a xustiza democrática, pensar a igualdade. E a proposta de María Xosé é a seguinte: se existe un cambio, pero non só no imaginario, aínda que o imaginario nos foi acompañando para entender a construción dos conceptos, o que se nos propón é a necesidade dun cambio na orden das injustizas que vivimos nos nosos corpos e nas nosas vidas. De aí que remato esta primeira parte da lección da filósofa coa necesidade de pensar as complexidades sempre dende a historicidade dos conceptos en diálogo cos momentos e cos problemas actuais, escoitando as unhas e as outras, pero non só para cambios no imaginario, sino para cambios reais na política da nosa vida. E aí estaría a María Xosé Agra activista, que despois, na tarde, teremos tempo para escoitar desos compañeros e compañeiras a muller sindicalista, veremos na cartografía dende o principio o seu compromiso, a muller militante nacionalista, a muller que vai nas listas electorais, que vai ás parroquias a dar pequenos mítines, a feminista desde moi nova na clandestinidade, a que sempre que se lles pide un artigo para Andaina, para a Festa da Palabra Silenciada, para participar na Marcha Mundial das Mulleres, dando unha das súas palestras no Encontro Mundial de 2004 en Vigo, aí está. A muller que recolle firmas para a iniciativa popular Nos Mesmas, para demandar un Instituto Galego da Muller. Se tedes tempo, algunha vez, de verdad que é unha xoia escoitar como os señores votan en contra despois desa iniciativa legislativa popular no Parlamento, dicen unhas cosas, de verdad. Non sei por que a xente non lee os diarios de sesións dos parlamentos, porque é super divertido. De verdad que é moi divertido. Entón, allí dicen, bueno, unas barbaridades, estas cosas de chicas, bueno, estaban, pues, aí está María Xosé. Está na Facultade de Filosofía, na Comisión de Igualdade da Facultade, nas accións desa comisión, tirando desa comisión, recoñecendo a figura de Concepción Arenal nunha performance, está, como xa se destacou, nesta casa, dende a sección de pensamento, e quero facer fincapé aquí, bueno, non porque fóramos á Facultade de Filosofía, sino que desde a sección de pensamento se forma unha comisión técnica de xénero. Co tempo, María Xosé a transforma en unha comisión, e o Consello de Igualdade, e agora, como todas e todos sabedes, é o CEDIF, pero que surda desde a sección de pensamento é fundamental para que entendamos a importancia de pensar para actuar, de pensar para realmente transformar esa estructura de poder que significa que é o sistema sexo-xénero. E aí
como despois veremos na cartografía, hai unha acción que para mí é importantísima, que é a creación do álbum de mulleres. Por a creación do álbum de mulleres, isto é unha cosa de recolectar mulleres, telas hai. Non. É unha concepción da xustiza en relación coa memoria, que tamén atravesa toda a obra de María Xosé Agra e que, evidentemente, por problemas de tempo non puden determe en ela. Esa idea de que non entenderemos a xustiza sin a construción desde a memoria e desde recordar non só a lección de Esquilo, sino tamén que ocorre cos ecos do silencio de Clitemnestra. E en ese álbum de mulleres, además, cobra especial importancia que María Xosé, dende o seu traballo xa nas bibliotecas, no equipo rectoral con Villares, pero aquí nesta casa configura dos congresos para intentar introducir a perspectiva de xénero na documentación e nos museos, que é algo fundamental, porque se non temos na documentación esa perspectiva feminista, que teremos? Silencio e olvido. Non será posible rastrexar, estaremos os secos, pero non sabemos moi ben de onde veñen. Aí está ese traballo, están esas publicacións e tamén está esa vontade de conseguir que a documentación quede aquí. Así está a documentación do movimento feminista. Aquí digo, isto é unha cosa, aquí me refiro en Galicia, en un espacio onde se poda investigar as pancartas, as cartas. Eso está recollido por vontade de María Xosé, porque en todas esas pancartas do movimento, en esos panfletos, en ese activismo recollido en papel, o que está é a voz, esa voz a que nos fala María Xosé que tenemos que escoitar, pero a voz diela do recoñecemento público e autoridade. Esa é a voz. Esa voz que está nos escritos e nos textos, pero é a voz tamén que está, dende logo, en calquera das consignas dunha manifestación. Está a voz desas mulleres que queren e que buscan ese recoñecemento. De feito, teño aquí este último texto, que seguramente que para todas e todos é un texto moi querido e para as súas compañeras da Facultade de Filosofía, supoño que tamén, non? Porque esa participación, ese motor que é María Xosé de intentar transformar os conceptos filosóficos liando as outras, é dicir, as súas compañeiras de facultade para pensar a filosofía dende a perspectiva feminista. E aquí, que eu pensaba que tenía anotada a página do que quería ler e non a teño anotada, co cual, bueno, pois, creo que era justamente, donde ela recolle esa idea de que son mulleres que pensan, ensinan, escriben, discuten, que teñen que botar man dunha tradición intelectual que as exclúe, que as converte en obxetos, que se topan cunha tradición sexista ou misóxona e que en a que se esvae ou se fai desaparecer toda a pegada deixada polas mulleres. Pois aí está ese activismo de María Xosé. Pero desas mulleres que ensinan, que len, por iso quero acabar coa terceira lección, a de mestra. E como xa fixemos aquí, é un recordatorio de que somos alumnos ou alumnas, non sei se chegaríamos a categoría de discípulos, porque eso parece que lo dicen os señores, e as señoras nos costaría moito decilo, igual porque non nos formaron esa tradición. É unha obviedade se digo que María Xosé foi unha profesora moi importante dentro da Facultade de Filosofía que nos marcou moito aos seus alumnos e alumnas. Outro día, en unha cena informal, voy a contar unha anécdota, pois dicen unos alumnos, ai, si se sienta aquí María Xosé, es que me da un pouco de miedo. E digo, es que claro, siempre nos parecía que es tan rigurosa, tanto, que tú ibas aí con tu texto e decías, a ver, o que vas coa tese e vas a llevar un capítulo, a ver que pasa. Un valor, porque isto, imaginaros, Xosé, nos parece algo casi desconocido. Eu teño dúas anécdotas personales que sí que me gustaría. Unha estaba con Fran, ainda que él non se acorde, en Socioloxía de Segundo, e nos mandou ler aquí.
os manuscritos de Economía e Filosofía, a mí me tocaba explicar o traballo, alineación ao traballo. Non entendía nada, es que nada. E digo, es que non entiendo nada. E dice María José, non hai que entender. Se lee hasta que se saiba de memoria. E eu isto lo apliqué moitísimas veces. Digo, que non lo entiendes, tú te lo lees outra vez. Esta é. E a seguinte vez estábamos en Ética 2, como di Fran, estábamos lendo un texto de Moore sobre emotivismo moral, e eu digo, es que a mí esto non me sirve para nada. Esto es que se llama la insolencia da xuventude. Digo, es que non me... Primero que non me caía nada simpático ese señor, el texto me parecía moi difícil. Bueno, entonces, di María José, toda seria, nunca se sabe cando un texto va a ser importante para a configuración do seu pensamento. Eu dixen, lo repito moitísimas veces esa frase ahora, moitísimas veces. Anécdota, ese texto caeu nas oposicións de secundaria que eu aprobei justamente, pero ese en concreto. Pero, bueno, xa teño máis cariño a Moore e o emotivismo moral. De todos xeitos, me parece importante esa lección de mestra en diferentes universidades, a Universidade do Miño, na Universidade de Barcelona, nos grupos de investigación de Mallorca que despois falarán, no Seminario de Ilustración de Celia Amorós, no máster de ecofeminismo, como directora de 15 teses, como investigadora principal nos grupos de investigación, no CIFEX, pero permitídeme dos apuntamentos, porque isto é superimportante para a academia, pero a mí me parece lo menos importante. Porque María José foi tan generosa que moitas das persoas que chegamos a ela para facer unha investigación non estábamos en el mundo universitario, estábamos en secundaria. E foi absolutamente generosa co seu tempo, aunque non le fueran a puntuar en esa cosa que se chama política universitaria, lo que quiera que sea eso. E nos axudou, nos dirixiu, nos acompañou moitísimo, porque sempre entendeu, o creo eu así, sempre o vin, o ensino en sentido amplio de ensinar. Aí está en Educadores para a Paz, en Filosofía, sí, recollendo asignaturas, acompañando a nosos profesores de secundaria, sempre que se lle chamou dende a aula a Castelao, foi non só falar, tantas veces a escoitar en tantas semanas de filosofía. E por que o digo eso? Porque hoxe, con todo o cariño, cando parece que a universidade é unha especie de sitio burocrático onde a xente vai a, non sei, a cubrir cosas de calidade, que a universidade se reclame como un espacio para pensar e coñecer, é un luxo. Porque nos que estamos en secundaria sentimos destrozado o coñecemento. Non temos a idea de que estemos ensinando nada, ni a pensar, ni a coñecer. Que cosas cubrimos, as cubro shows, tengo que ser sincera, en esa burocracia. Por iso que é tan importante que existan mestras que nos ensinen eso, que nos ensinen que hai que afundir fondo a cana do pensamento na corrente. Esa é a lección da mestra, exixir rigurosidade, escoita, acompañamento. Non sei o que é a escoita feminista, aínda que debería ser a segunda parte, non? Non sei. Seguramente que as mulleres teñamos esa voz pública, que este esa voz autorizada, que seamos capaces de ver as complexidades en un mundo cheo de violencias. Como os decía, esta semana volven esos ecos de que se quere decir cando se di familia e de que estamos falando. Da exclusión das mulleres, outra vez do espacio da política. María José Agra traballou e traballa todos os días no espacio da filosofía, da acción feminista e da acción docente en sentido amplio, porque ensinar a pensar non se fai desde non sei, un PowerPoint en unha aula, sino desde ser mestra e acompañar na docencia que as mulleres estamos
na política como vida, como confrontación, como conflicto, como resolución de conflictos, porque así entiende a xustiza María Xosé, como a resolución de conflictos, como dar voz, como non condenar ao silencio, como, efectivamente, facer xustiza co imaginario das mulleres que nos precederon. Daí que pioneiras e andainas, hoxe, sexa unha realidade, leve tantas edicións e sexa un momento tan importante para todas as amigas que estamos aquí, as súas alumnas, de poder recoñecer na voz de María Xosé a voz de moitas filósofas que precederon o pensamento e de moitas mulleres activistas, tamén aquelas que non están nos reglóns da historia porque, a infamia foi o que a violencia patriarcal conseguiu. Pero non quero acabar falando de infamia, senón de recoñecemento e de voz. Agardo que estas 3 pequenas leccións den conta do que para moitas supón as ensinanzas e os textos de María Xosé Agra. Os quedan todos os deberes aquí para leerlos na cartografía que María Mariño agora poñerá a reglón seguido. Moitísimas grazas.